Salsas, no concello de Braganza, reúne cada ano a grupos de caretos de Portugal, España e outros puntos do estranxeiro. Neste 2026, 20 grupos participaron na festa e no desfile por todo o pobo enchendo de vida e cor esta fermosa aldea. Según vai avanzando a mañá, vanse incorporando novos grupos de mascarados á festa. Os primeiros son os caretos de Salsas, que hoxe terán o papel de anfitrións. Non pode faltar unha feira onde mercar e degustar produto tradicional do fumeiro, así como artesanías. As máscaras de diferentes feituras son un dos obxetos máis vistosos neste particular mercado. Na Casa do Mascarado exhíbese unha colección de máscaras de diferentes épocas e lugares, así como elementos para a fabricación das mesmas. Tamén un tear co que se elaboran as franxas de tea de vivas cores coas que se cosen os fatos que visten os caretos. Novos grupos de mascarados van chegando. Neste caso os de Torre de Dona Chama. En Galiza e no norte de Portugal mestúranse a relixión e a superstición, o rito relixioso e a festa. A hora da misa, os caretos acompañarán ao resto dos fieis na celebración, ocupando o seu lugar distinguido no presbiterio. Participarán nas lecturas e no rito relixioso coa única condición de que deberán levar descuberta a face e deixar fora do templo as mocas e os chocallos. As máscaras dos caretos postas no chan diante do altar rinden homenaxe ao misterio da Eucaristía que se vai celebrar. Leitura do livro de Isaías. Levanta-te e resplandece, Jerusalém, porque chegou a tua luz e brilha sobre ti a glória do Senhor. Rematada a misa, os caretos dirixiránse ao local comunitario onde terá lugar a comida a que están invitadas todas as persoas que asistan á festa. Algúns grupos de caretos realizan neste momento rituais e danzas típicas dos seus lugares ao son da gaita de fole e a percusión.
para no aleijar. Não sei quem foi. E comeza o almorzo co saúdo a todos os organismos colaboradores e participantes e tamén a todos os grupos de carezos asistentes. En Portugal nunca se perde a ocasión para ser corteses e extremadamente formais na hora dos agradecimento. O numerosísimo grupo de bombos de Samil empeza a animar a festa. O experto fogueteiro prepara o sistema que acenderá o trisquel no remate da festa. E por fin comeza o desfile que dará a volta á aldea de Salsas e no que participará todo o mundo. Veciños e máscaras, locais e forasteiros. Todos gozando desta festa de Reis de Salsas de 2026. Por suposto, se eres muller e te atopan os caretos, prepárate a ser chocallada. De todas partes do mundo acuden máscaras para participar nesta festa dos Reis en Salsas. Portugal non só mantén vivas as tradicións, senón que é capaz de convocar a xente de países ben lonxanos. Podemos observar que, en xeral, as máscaras e os fatos están elaborados con elementos da propia natureza. Pelicas de animais, cortiza, madeira, ferro, chocallos do gado e, en moitas ocasións, retais de roupa de cama. Reciclaxe ancestral que cumple o propósito de ocultar a identidade do portador.
Obrigado, obrigado. De volta no torreiro da festa, todos os grupos suben ao palco, saudan a xente e aproveitan para sacar a fotografía de rigor. 20 grupos de mascarados participaron este ano, augurando que nos anos vindeiros a festa seguirá viva. Un grupo numeroso. Chega a noite e a neve e, con ela, o frío. Para combatilo non hai mellor cousa que disfrutar dunha queimada que temple o espírito. Participa nela quen quere, pero todos permanecerán ata o final no que o lume purificador queimará o trisquel que presidiu todos os actos. Será o momento de despedir a festa ata o ano que ven.